Comezan en Ribeira as calicatas previas á construción do novo auditorio da localidade. Esta mañá varios profesionais realizaban estas labores na parcela anexa Praza do Centenario. Logo da reunión mantida a pasada semana entre o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, e os arquitectos do proxecto do novo auditorio de Ribeira, veñen de iniciarse as calicatas no terreo que ocupará esta infraestrutura. Forman parte do estudo xeotécnico que determinará o tipo de cimentación preciso para a construción do edificio. O rexedor ribeirense agarda contar co proxecto redactado no mes de setembro e co auditorio poida ser unha realidade o próximo verán. O proxecto estáse realizado polo equipo mallorquín formado por Bernat Pons Vidal, Ana Gorrochategui e Antoni Pons Cañellas, gañador do concurso presentado polo Concello. Dentro de todo o proxecto pois debe facerse esas calicatas para facer o estudio xeotécnico. Ali tamén hai un parking, eso vai a condicionar o que é o tipo de cimentación, é dicir, a través de muro pantalla, de pilotaxe ou de calquer outro que se considere idóneo, e polo tanto é un paso máis para un proxecto que ten que estar no Concello no que é o mes de setembro, e que nos gustaría que unha vez que estuvera redactado se pudera licitar e realmente que no ano 21, é dicir, en ese verano pudera ser unha realidade a inauguración de ese auditorio, que creo que vai a ser un emblema da cidade, necesario no aspecto cultural, pero sobre todo tamén un emblema no eido arquitectónico, non? O auditorio disporá de varios espazos e unha sala principal cun aforo de 526 prazas. Será totalmente accesible. Caracterízase pola súa gran versatilidade, constando de 2 volumes a modo de 2 grandes caixas de resonancia cun gran porche que servirá para dar a benvida aos espectadores que se acheguen á Praza do Centenario. Unha lámina de auga fará do exterior un novo espectáculo, aproveitando as condicións meteorolóxicas galegas. Unha das características máis importantes do inmoble, ademais da versatilidade e accesibilidade, é o escaso mantemento que vai precisar. A construción do edificio forma parte da EDUSI máis Ribeira Atlántica, financiada nun 80% polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Rexional, dentro do Programa Operativo Plurirrexional de España. Adscríbese ao obxectivo temático 9 do PODS, promover a igualdade, a saúde e a inclusión social. Execútase na liña de actuación 16 da EDUSI máis Ribeira Atlántica, denominada Infraestructuras Públicas Culturais e Sociais.